Aquí comeza Afiando a Agulla. Boas noites, señoras e señores, 10 menos 10 da noite pasadas, aquí en directo na Afiando a Agulla. Iniciamos a semana hoxe luns coa nova de terceiro rescate de Grecia. Cipras acepta ese terceiro rescate. Sara, contanos, ademais desta cuestión, en que vai consistir o programa de hoxe. Pois, como ben dicías, falaremos desa, xa podemos calificar de capitulación de Cipras ante os socios europeos. Tamén falaremos da previsiblemente abstención da Marea Atlántica na Deputación da Coruña ante a falta de acordo entre o PSOE e o Bloque. Tamén falaremos da convención do Partido Popular que tivo lugar esta fin de semana e, por último, falaremos do estado desa Marea Galega. Moitas gracias, Sara. Pois para comentarlo e analizarlo con nós está Marilar Aleixandre. Boas noites, Marilar. Boa noite. Carlos Neira, boas noites. Boa noite. Xosé Mexuto, boas noites. Boas noites. Aitor Bouza. Boa noite. E Alfredo Puentes. Boas noites aos cinco. Antes de debater esta cuestión de Grecia, adiántanos algo de información, Sara. Pois 14 horas de reunión do Eurogrupo e 17 horas de cumio de xefes do Estado e de Goberno na zona do euro desembocaron nun acordo que permite seguir a Grecia no euro e obter un préstamo superior a 80.000 millóns de euros durante 3 anos a cambio de máis sacrificios. Ao longo de 6 meses, Cipras e o seu equipo negociaron sen tregua cos socios europeos e votaron o pulso do referendo. Remataron cedendo en moitas das cuestións que non querían. Recórtanse as pensións, liberalízase o mercado de traballo, apóstase por privatizar masivamente para financiar a débeda e únicamente se contempla unha reestruturación da débeda como concesión a Grecia. Ademais do cumio cos líderes da eurozona do euro, todas as horas de reunión repartíronse en varios encontros paralelos para tratar de lograr un acordo sobre os puntos máis complexos. 3 deles celebráronse entre François Hollande, Angela Merkel e Donald Tusk. Outro dos encontros bilaterais acudiron Hollande e Cipras, mentres que houve unha terceira reunión bilateral celebrada entre o ministro de Finanzas galo, Michel Sapin, Wolfgang Schäuble, e o homólogo grego de Finanzas Velios Sakalotos. Finalmente, o francés deixou o alemán e o grego nun encontro bilateral no que se pecharon moitas das cuestións. Durante estas reunións paralelas, os presidentes do resto de países votaban partidas a videoxogos no ordenador ou unha sesta rápida nos despachos, según confirmaba a axencia Reuters. Na estrategia do primeiro ministro grego de loitar palmo por palmo, punto por punto, fracasou. A Realpolitik non tivo compasión con Grecia, a quen a opinión pública europea comeza a recoñecer como vítima da troika e as institucións. O que se viu a fin de semana é que Atenas carecía de aliados na zona do euro, malia que Francia fixo de dique de contención durante estes meses. Durante as negociacións, Grecia pechouse en banda en torno a 4 puntos. O Fondo Monetario Internacional debía quedar fora do terceiro programa de rescate a partir de 2016. Non o conseguiu. Pediron eliminar o fondo de privatizacións de activos do país. Fracasaron no seu intento, pero polo menos lograron que este se instalase en Grecia e non en Luxemburgo. Pelearon con éxito pola reestruturación da débeda, aínda que quedaron sen quitas, e trataron de asegurar que o BCE garantira a liquidez á súa banca insolvente e para pagar os pagos xa vencidos e que vencen agora 1.400 millóns a débeda Grecia ao Fondo Monetario Internacional, máis de 3.000 millóns debe abonar ao Banco Central Europeo o 20 de xullo. Estes últimos, a priori, parecen confirmados a tenor das declaracións dos líderes da Unión Europea. A ala dura da coalición de esquerda radical Siriza tachou de humillante o acordo alcanzado, anticipando así unha loita aberta no seo da alianza que goberna Grecia desde o pasado mes de xaneiro. A denominada plataforma de esquerda lamentou que a conclusión das negociacións sexa un acordo que é humillante para Grecia e a súa xente. Criticaron co acordo mantén o país baixo un estatu de colonia de débeda. Pola súa banda, o exministro grego de Finanzas Yanis Varoufakis sinalou que a saída de Grecia da zona euro, a hipótese popularmente coñecida como Grexit, forma parte do plan para a Europa deseñado polo ministro alemán de Finanzas Wolfgang Schäuble,
como método para disciplinar a aqueles socios do bloque do euro que mostraran resistencia aos plans xermanos de reestruturación da eurozona. 5 meses de intensas negociacións entre Grecia e o Eurogrupo nunca tiveron unha oportunidade de éxito, lamenta Varoufakis nun extracto do artigo que aparecerá o próximo 16 de xullo en Die Zeit e que o ministro grego publicou xa no seu blog persoal. Moitas gracias, Sara. Alfredo, despois de tanto debatelo aquí luns a luns, ao final Syriza acepta este terceiro rescate. Sí, creo que isto devolvenos un pouco casi a miña primeira intervención neste programa na que plantexaba que, bueno, que se Syriza fixera campaña dicindo que eran tan malísimos os rescates europeos porque estaba negociando un terceiro, non? E isto, cando chegamos ao borde do precipicio e ao final Tsipras acorda e asina, amosa que a alternativa a todos estes rescates europeos que eles venderon como a peste é aínda moito peor. Pero o que creo que nos ten que facer reflexionar é un pouco... Bueno, aquí se falou de certa incluso genialidade negociadora de Tsipras, non? Que agora xa vemos onde quedou. Pero creo que habería que falar de para que serviron estes 5 meses de Syriza no goberno. Realmente, cando Syriza colleu o goberno, Grecia estaba comezando a crecer e comezando a volver a financiarse nos mercados. Agora volve a estar nunha situación moito peor tanto de recesión como de financiamento. A confianza con Europa, que xa era bastante complicada, agora é moito máis difícil. O sufrimento das capas pobres da población, despois de telos secuestrados con corralito de 6 días para nada, é moito peor. E a desconfianza da poboación cos políticos, que antes xa sentían que lles estaban timando cando un presidente acaba de facer un referéndum para logo facer exactamente o contrario do que saiu no referéndum, pois tamén queda danado. Entón, que gañou Grecia con Syriza estes 5 meses? Deixa aí esa pregunta que tempo temos, Xosé. A ver, que... Como explicamos ahora o referéndum tamén? No, a ver, que hai unha semana estábamos falando da victoria de Tsipras, non? E o que temos é unha derrota de Tsipras. Pero eu creo que o problema é que decías de que valeu este goberno de Syriza, non? Como contextualizamos o referendo do domingo pasado? De que vale a democracia? Casi sería a pregunta, non? De que vale que en xaneiro un partido obteña casi maioría absoluta con un programa anti-austeridade, de que vale que o domingo pasado houbera un referéndum en que o 61% da poboación di non a austeridade, se logo ese goberno aplica unha política austericida como que está aplicando, non? Entón, o problema é onde nos deixa isto a democracia en Europa, non? É dicir, realmente o que estamos verificando é que é indiferente o que voten as poboacións, non? É indiferente o voto popular porque logo as élites fan e desfan en función de intereses totalmente distintos. Non en Grecia, aconteceu no Estado español con Zapatero, aconteceu no Estado español co señor Rajoy, que se presenta con un programa e logo fai o contrario, etc. Entón, aquí temos un problema de legitimidade e o que me parece que pasou hoxe creo que é un asunto gravísimo. Realmente estou consternado, non? Claro, porque a semana pasada efectivamente se podía decir que Tsipras... Estamos falando de que había unha posición de forza negociadora por parte de Grecia. Acababa de gañar unha legitimidade democrática brutal, non? Que Tsipras ia ir a Bruselas con todo un pobo detrás, non? E cal foi a resposta da Unión Europea, non? Procurar a humillación de Tsipras, que tanto como procurar a humillación do pobo que votou masivamente, non? Entón, bueno, eu creo que isto coloca o mítico déficit democrático da Unión Europea, que xa creo que prácticamente é casi obsoleto falar de déficit democrático, que haberá que empezar a discutir é se a Unión Europea é unha organización democrática ou non. Veña, máis opinións e despois os interpelades. Eu volvo tamén á miña primeira intervención. Decía Alfredo que ele recupera a primeira, eu tamén. Isto ao final vese cale ao rumbo que está a tomar a Unión Europea. Que rumbo? Un rumbo no de que ese cliché franquista de educación de a letra con sangre entra é o que está intentando facer a señora Merkel e o seu ministro. E ao final é o que lle impuxeron a Grecia. O que lle impuxeron a Grecia foi que ou faz o que queremos ou te marchas. Entón, lle abriron a porta. E cando chegou o señor Tsipras a Europa, xa lle tiñan aberta a porta e tamén xa lle tiñan posto medio corpo fora. E polo tanto, ao final, el reculou e deixou tamén, dende o meu punto de vista, pois ao final ao pobo grego un pouco, bueno, pois tirado, non? Na estacada. Pero claro, preguntaba Alfredo, genialidade na negociación? Home, a ver, de momento creo que ningún goberno de Europa lle plantou cara á troika
a este organismo que non elixiu ninguén, por certo, hai que reiteralo tamén, porque levamos semanas falando, pero aquí ninguén se corrixe na Unión Europea. Aquí o único que facemos, cando analizamos, estamos analizando o povo grego, pero por desgracia en Europa non cambia nada. E mira que se está intentando, porque ao final o que se está a demostrar é que o mal rumbo que se está a tomar nas políticas non é por culpa de Grecia, é por culpa da Unión Europea. Porque agora lles vamos a impoñer un terceiro rescate, tamén se demostra que dá igual quen goberne, dá igual que este Papandreou, que estén un da dereita, un da esquerda, un do povo, porque Tsipras creo que non é socialista. O digo porque ese final é o mensaxe que queda. No, claro, é que a mí me fai gracia, porque aquí ao final estamos dicindo que referéndum moi ben, é dicir, eu creo que falaba na última tertulia que estive aquí que me parecía ben que se consultara ao povo, pero claro, consultouse ao povo e agora non se lle fai caso. Pero non digo que agora Tsipras non teña o mandato, senón que eu tamén, claro, me gustaría verme na situación para ter que abordar esa situación e tamén ter que tomar decisións, porque nada fácil deberá ser como fixo unhas declaracións Varoufakis completas nas que decía que ter que enfrentarse a cara de perro con todos estes que lle estaban dicindo que tes razón, pero imos facer o que nos dé a gana, pois hombre, que non debe ser nada fácil, non? Carlos, había máis. Bueno, eu creo que o problema de fondo de Grecia e da Unión Europea permanece no mesmo sitio onde estaba hai unha semana e, se me apuras, onde estaba antes do referéndum grego. É dicir, evidentemente, aquí o goberno de Tsipras buscou fortalecer unha posible solución intermedia ou unha vía intermedia ao problema que se movía entre, digamos, seguir en esta voráxine de recortes e austericidio ou a salida de Grecia do euro, que non era querida, hasta onte, polo menos, non era querida pola maioría da poboación grega. O referéndum veu a fortalecer esa posición, sexa máis un farol ou sexa realmente unha xogada para intentar negociar con outra posición. A cuestión é que o que se está negando é esa vía do medio, é dicir, a troika, sin o FMI, se se quere, pero o Banco Central Europeo ou o Eurogrupo sigue apostando pola unha posición extrema. A posición extrema que é de que aquí non hai unha quita, de que aquí hai máis recortes que efectuar e intenta, ao mesmo tempo que se carga a soberanía dun Estado soberano, e digo soberano porque a soberanía é compartida e hai unha parte que descansa na Unión Europea, pero é un Estado con leis e con constitución de seu, e arramplar con os poderes financeiros e con os poderes especulativos e con todo o que causou esta crise económica en Europa e no mundo. Faime gracia a intervención de Alfredo intentando botarlle a culpa e os males da poboación grega a 6 meses de goberno de Syriza. Me fai moita gracia cando levamos 7 anos de crisis de goberno de socialistas e de dereitistas, que son, en todo caso, bastante máis responsables que 5 ou 6 meses que poda levar Syriza gobernando. En calquera caso, a onde vou? Eu creo que esta situación, agora mesmo, non soluciona o problema de fondo, é dicir, máis recortes, máis miseria, vai a xenerar en Grecia unha situación insostible, como era xa agora, pero que vai a fortalecer posicións máis extremas a respecto de cal é o problema e cales son as súas solucións. E eu temo que se faga verdade que efectivamente se levante por un lado que cae, por outro lado Syriza entrará en crise, obviamente, por unhas demandas e por unhas tensións entre internas ao goberno e coa propia sociedade civil, que votou 61% ou non no referéndum do domingo pasado, pero evidentemente aquí vai haber posicións extremas na sociedade, como as posicións de Amencer Dourado, que se van a fortalecer. Non sei en que pode derivar isto, pero obviamente Alemania, centralmente, e os seus socios do Eurogrupo están liquidando a un país non só por cuestións económicas, porque ao final isto é usura e se podería resolver de moitas outras maneiras moito máis civilizadas, por decirlo así claramente, sino que está intentando de aprender unha lección política ao resto da Europa do Sur. E a Europa do Sur, efectivamente, hoxe nos despertamos con unha mala noticia, porque creíamos que sí, desexábamos outra salida para a situación grega, e isto ven a negalo e a complicar máis as cousas. As eleccións do Estado español a final de ano pesaron esa decisión. Estas e outras máis, é dicir, a situación dos países que teñen unha débeda insostible non é só España, é Portugal, é Italia, é Grecia. Marilar. Si, eu estou de acordo con isto que decía Carlos e quero insistir en que o que se fixo con Grecia é un acto político. Isto é que casi poderíamos decir que había un guión, porque efectivamente dicir que Syriza é responsable
do que ocorre en Grecia neste momento, despois de todos os anos anteriores, isto pois é unha falacia, non? O sea, Sirisa o único que pode ser responsable é da negociación, o sea, pero non da situación en que estaba o país. Máis responsable é, por exemplo, un señor que se chama Mario Draghi, que como antes moi ben decía Aitor, a esta xente non escolleu ninguén, pero Mario Draghi foi a persoa que estaba asesorando o goberno grego no momento en que se fixo toda esa maquillaxe e se falsearon traballaba os contos, Goldman Sachs. Pero eu claramente creo que desde o principio que se quería aí era dar un escarmento, humillar, non? Como dixestes xa algúns de vos, e ademais, digamos, facer exemplificar pois que non vamos a permitir gobernos de esquerdas, non? E unha das cousas que estivo en riba da mesa estes días, que é tremendo, digo por poñer un exemplo, foi dicir, o que pode poñer Grecia como aval de isto é o seu patrimonio, o enorme patrimonio que ten artístico, non? De forma que xa non chega con que, eu que sei, o altar de Pérgamo, ben, eso estaría no que hoxe é Turquía, pero o altar de Pérgamo está en Berlín, non está no sitio onde debía estar, o Partenón, a metade, está horrible, nunha sala que parece un jalpón, no Museo Británico, e resulta que agora queren que o que queda, eu non sei que é, Delfos ou tal, o sea, que tamén o poñan. Isto é humillar Grecia, efectivamente, para darle unha lección aos outros povos e é para axudar a Mariano Rajoy. E a min deume vergonza escoitar esta mañán, en fin, a Mariano Rajoy, deume vergonza, porque no canto de falar como un presidente dun goberno dun país do sur, e que ten toda unha serie de problemas, que ten unha débeda per cápita superior á grega. Exacto, e que ten esa débeda, pois el parecía que estaba aí facendo de monaguillo da señora Merkel. Despois de tanta esperanza que despertou Siriza en determinados sectores sociais, despois do que aconteceu agora, non temedes que ao final a sensación coa que se quede a ciudadanía sexa, da igual que en goberne, porque ao final aquí só hai unha liña que seguir? Bueno, é que eu creo que, a ver, hai un debate moi forte dentro de Siriza, ¿no? E, bueno, agora podemos acabar deducindo que o referendo era máis un pulso interno que un pulso a Merkel, ¿no? Dentro do propio movimento Siriza, ¿no? E o que creo que se verifica é que a vía reformista dentro da Unión Europea é unha vía que non leva a ninguna parte, ¿no? Non hai marxe para esa vía, ¿no? Porque nin sequera as propostas moderadísimas do señor Tsipras son aceptadas, ¿no? E, por tanto, ao final, os propios feitos están dando a razón ao señor Lapavitsas, ¿no? O economista do sector da plataforma de esquerdas de Siriza, cando afirma, ou cando ten afirmado, que non é posible facer políticas verdadeiramente progresistas dentro da eurozona. É que non o é. É que ese é o problema fundamental, non? E, por tanto, cando te presentas con un programa rupturista dentro da eurozona, logo se verifica que eso non é factible, non? E a posición do señor Tsipras ao final sempre estaba condicionada porque unha das opcións que cabía imaginar sobre a mesa, que era a saída do euro, e que mesmo podía utilizarlo mesmo como arma a hora de presionar, chegados a este punto, claro, el nunca utilizou eso porque el non desexaba esa saída, co cal ao final estaba mesmo no campo de Merkel que no campo de Lapavitsas, por simplificar, non? E este é o problema real. O problema real é, bueno, dentro da Unión Europea é posible unha política sustancialmente, cualitativamente distinta a que, digamos, personifica o bloque bipartidista? Parece que non. Sí, por poñer un matiz. É posible facer outra política dentro da eurozona? Probablemente sí. É posible facer outra política dentro da eurozona cos cartos que che presta a eurozona da que eles queran? Pois probablemente non. Pero é que o problema fundamental, o cerne do fraude de Siriza é que se presentan unhas eleccións non prometendo o que eles van facer, senón o que van a facer outros 18. Eles se presentan unhas eleccións dicindo se gañamos nós, os outros 18 países da eurozona van a facer o que queramos nós. Iso é un fraude democrático. Hoxe o dicía o primeiro ministro holandés, que el, ao apoiar Holanda, que ten que votarse no Parlamento holandés tamén, un terceiro rescate a Grecia tamén está a incumprir unha promesa electoral. El prometeu en campaña que non iba a haber máis cartos para Grecia. Pasa o goberno finlandés, que ten metido un grupo euroescéptico
como na vicepresidencia, e que tamén prometeron en campaña que non iban a dar máis cartas a Grecia. O propio partido de Merkel, non? Tamén O propio sente a partido- presión de verdade pola que dereita. sei que sempre recalco isto, pero é que o outro día lialle un politólogo no Twitter e creo que ten toda a razón. Eu non vou escoitar un segundo máis de suposto análise sobre a situación de Europa cando non estamos abordando a realidade dun factor que hai diferentes preferencias electorais nos distintos estados. Pero non podemos falar da democracia contra os técnicos, é que iso non é así. É que se isto é unha humillación para o señor Tsipras, hai que dicir que a señora Merkel vai volver a Alemanha, lle vai ter que explicar aos alemáns que vai darlle máis cartos ao goberno que lle chamou nazi e que o goberno que lle chamou terroristas. E a señora Merkel, que o último rescate grego xa tivo 30 deputados do seu partido que se rebelaron con a disciplina de voto, votaron que non, pois o mellor agora ten 50. Imos falar en serio de todas estas Ben, cousas. brevemente, Carlos, que temos que ir onde Sara e seguimos. Unha enquisa destas televisivas de urxencia esta mañá, nada máis sair das reunións e intervir ante os medios, tanto Tsipras como a señora Merkel, decían que en Alemania un 80% da poboación creía que era un acordo demasiado suave para Grecia. Nos estamos falando de humillación de un país. E hai xente en Alemania que opina que, ao contrario, moi ben, pois entón aquí hai un problema, non existe Europa. Non existe Europa. Demos europeo, pero entón non é que pero xa non é que sea unha cuestión de demos, non é só unha cuestión de demos, é dicir, Europa non se construiu empezando polo demos, a Unión Europea, non? É unha construción, digamos, non digo de intelectuais ou de poderes ou tal, o que se queira, pero non partiu da base, non partiu das ciudadanías de cada Estado. Ben, en todo caso, en un primeiro momento se puxo énfasis en determinadas cuestións que tiñan que ver con dereitos, con cuestións que podemos compartir, creo, independentemente de ideoloxía, e se digamos, envolvía todo iso de unha política de cohesión económica defendida durante a entrada de Portugal e de España no mercado común, etc. etc. Eso é unha fase na construción europea. Hai tempo que estamos en outra fase, desde o Tratado de Maastricht, se se queres, ou incluso antes, desde o sistema monetario euro. Entón, en esta nova etapa non hai Europa, nin hai demos, nin hai nada. O que hai é un cuarto Reich, no que algúns países estamos condenados a ser protectorados. Sí, e isto é así. E hai un sistema político que lle dá, digamos, unha pátina de leve legitimidade a todo isto, que o único que fai é non facer política, sino comportarse como unha relación de acreedores e debedores. Entón, claro, eu son un desafiuzado e intento negociar a quen lle debo pasta para que non me bote da casa. E entón, claro, reúno os veciños de aquí, do lado da casa, que me conocen e saben que eu estou sin traballo pola crisis tal e veñen a apoiarme, pero ao acreedor lle dá igual. Ao acreedor o que quere é botarme da casa. Lle dá igual que eu esgrima razóns, que lle propoña alternativas, que tal. Incluso que che pagan, eso é unha relación de acreedores e debedores, con as raíces históricas que xa temos analizado aquí, e que non son para nada legítimas desde un punto de vista democrático ou desde un punto de vista humanista. Ben, porque a débeda se xerou como se xerou e de todo o dinheiro que recibiu Grecia, o 80% se foi a financiar bancos, e a maioría de fora, ni siquiera bancos gregos. Esa é a débeda de Grecia. Vamos a ir con Sara Torreiro. Ahora seguimos, que ten a palabra Aitor, Marilar. Contanos, Sara. Ben, pois, ante todas estas cuestións dende Grecia, as redes sociais pois reaccionaron cun hashtag que era This is a cap. Isto é un golpe, evidentemente un golpe de Estado. Con esta contundencia, pois reaccionaron os usuarios de Twitter ao coñecerse a primeira hora e tras esa interminable noite de negociacións que a Eurozona lograra ese principio de rescate. A ciudadanía europea non tardou en dar a súa opinión a través das redes sociais con esa etiqueta, con comentarios críticos, con sabidos chistes, fotomontaxes, que, bueno, soen ser a delicia das redes sociais sempre. O Premio Nobel de Economía, Krugman, reaccionaba ante esta etiqueta e dicía que os internautas que escribían coa etiqueta This is a cap estaban no certo. E aquí podemos ver algunhas das reaccións. Por unha banda, Xosé Manuel Beiras subía algunhas viñetas, Merkel, a Unión Europea fundíndose, tamén Martiño Noriega, o Matrix do modelo europeo comeza a facer auga, This is a cap. Había tamén algunha reacción máis, como a de Pisarello, dende Barcelona, dicía que Krugman tamén denunciaba o demencial golpe anti-europeo, non? De Schäuble e compañía, tamén poñía ese hashtag This is a cap. A ver se temos por aí algún máis. Pablo Iglesias, todo nuestro apoyo al pueblo griego y a su gobierno frente a los mafiosos, This is a cap. Como podedes ver, 2.200 rechíos e 1.600 favoritos. A ver se aparece algún máis.
Están aí os compañeros de realización, xa non hai máis. Bueno, tamén Xavier Vence, que aparecía antes ao principio, dicía que Galicia podería estar no mesmo camiño que Grecia unha vez que isto ocorrera, non? E falando xa de cuestións un pouco máis serias que as redes sociales, non? O Consello de Goberno do Banco Central Europeo decidiu manter o máximo de provisión de liquidez de emerxencia aos bancos gregos que poden solicitar en 89.000 millóns de euros. Así, o organismo non elevou este importe a pesar de que os países chegaron a ese acordo para a asistencia financiera a Grecia tras esas 17 horas de negociación. Por outra banda, o corralito mantense, os bancos gregos seguirán pechados polo de agora, según afirmou unha fonte do Ministerio de Finanzas grego a Reuters. O corralito xa se estende por 2 semanas e, según estas fontes, por agora non hai data para reabrir as entidades helenas. O domingo, o ministro de Turismo grego recoñecera que se tardaría ao menos 2 meses en levantar os principais controis de capitais, aínda que dende o goberno de Siriza insístese con frecuencia en que a apertura é inminente. Moitas gracias, Sara. Aitor. Bueno, dixo antes Alfredo que teníamos que falar en serio. Pois falemos en serio. En 1953, Alemania firmou, co resto tamén da Unión Europea, creo, unha quita do 50%. Creo, algo así, máis ou menos. Eu, evidentemente, non nacera. Por lo tanto, falo máis por coñecementos de historia que por realidades. Estamos no 2015. Quizáis a Alemania se lle esqueceu. O 80% dos que falaba antes Carlos, ao mellor, esqueceron todo iso. Pero creo que Europa debería ter cambiado moito e avanzado moito durante todo ese tempo e non esquecer a memoria tamén. Por iso, ás veces non podemos solamente lembrar o que nos convén. A mí o que máis me preocupa de todo isto é a perda da democracia. Se está a falar dun golpe, efectivamente. E que unha das condicións, que hoxe non a puxemos arriba da mesa, pero a mí me parece fundamental. As votacións sobre temas fundamentais van a ser controladas pola Troika. É dicir, o que aprobe o Parlamento grego vai a ter que ser revisado pola Troika. Pero en que momento? Entón, é que xa se perdeu completamente a legitimidade do povo grego e do Parlamento. É mellor que o quiten. Para que? Así van a forrar os cartos, porque total vai a decidir Merkel. E aparte, a mí Merkel non me dá pena ninguna. Se lle ten que explicar a súa poboación por que estamos nesta situación, que lle explique. Pero aparte que o explique ben. Que ao mellor esas políticas que impuxeron eles son as que nos están levando a esta situación. Que o explique, que dé a cara. E se ten que marchar, que marche. Por certo, por que non se plantea Alemania marchar? Que marchen eles de Europa. Non lles convén, non? É mellor que votemos e ameacemos a outros. Se queren construir un cuarto Reich, como comentaba algo antes Carlos, pois que construan. Pero que construan coas súas normas, pero sen contar tamén co beneplácito do resto. Eu creo que, para facer un pouco de autocrítica, xa que ás veces se di que os socialistas non o facemos, eu creo que a socialdemocracia europea fallou de libro. Tivo un fallo de libro. O presidente do Parlamento Europeo fixo unhas declaracións lamentables. Lamentables, é dicir, bochornosas. Eu non me sinto con nada, pero nin por asomo, identificado con ese señor. Pero ao mellor é que xa non é un problema da socialdemocracia, é que é un mellor un problema de norte-sur. Porque a min xa, quizáis, sexa ese o problema, porque se o 80% dos alemães están de acordo, non sei. Eu que sí que teño claro é que este rumbo, como xa dixen moitas veces na Unión Europea, 80% dos alemães parecelle suave o acordo que ainda peor non pos. É dicir, se lles parece suave isto que lles están facer no povo grego, é que ao final estamos perdendo completamente a dose de humanismo. É que pasa? Os cidadáns de Grecia son menos que os cidadáns alemáns? Ou valían máis os cidadáns de alemáns do 53 que os do 2015 de Grecia? É que a min isto non me vale. É dicir, falemos en serio. Pero falemos en serio, as políticas que leva a cabo aquí Mariano Rajoy son a prol da cidadanía? Ou son completamente en contra? A xente non vai a creer na política por todo o que está a facer Mariano Rajoy. E xa se veu a posición que tivo. Estará ali sentado o caladiño, porque aparte de non saber falar inglés é mellor que este calado, porque o mellor non sube máis o PIB. Entón, aparte de claudicar con todas as políticas que está a levar a señora Merkel, o mellor, o que podía ter feito eran unhas declaracións propias dun presidente do goberno que representa a todos. Porque polo menos a min non me representou. E aparte, outra vergonza máis, que estamos de vergonza en vergonza. A vez que hai unhas declaracións, eu xa temo a ver quen fala. Por lo tanto, é que Europa ten que cambiar. Pero, que aparte, eu creo que non ten sentido. É dicir, eu creo que unha entrevista onte, creo que penso que era no Diario del País, co ministro de Economía francés, que dicía de seguir esa cousa non lle dá 10 anos o euro. É que eu creo que non. Marilar, Alfredo, despois me xunto.
algunhas das cousas que se comentaron, quería falar desto das enquisas, porque resulta que a construción de Europa son moitas cousas, e unha delas pois é precisamente unha relación entre os povos que supere os estereotipos que hai. E entón o que estivemos vendo durante todo este período, non é únicamente, agora agudizouse con toda a cuestión de Grecia, é que o que se están é reforzando estereotipos que ademais son falsos, non? E entón o 80%, se o 80% dos cidadáns parecelle suave, pois é porque se lles estivo vendendo desde os medios de comunicación, non? Que operan como un lobby, que os gregos eran uns vagos, se dixeron todas esas cousas, as cuales contribuiu tamén Mariano Rajoy, dicindo, eu como lle vou a decir a xente que lle vou a pagar os de tal para que non traballen, cando despois, se imos ás estatísticas, non, que digamos a parte científica do asunto, pois vemos que en realidade os españois e os gregos traballan máis horas, non? Entón, o ano traballan máis tempo, pero é espectacular a diferenza. Entón, resulta que esa outra parte que podía ser esa integración entre povos non se está facendo, sino que se vai a todo o contrario. Sonche menos productivos que o que lles pide Merkel, non? Aos gregos e aos españois. Alfredo. A ver, son moitas cousas, deixame poñerme en orden. Por un lado, hai que lembrar efectivamente a condonación da débeda de Alemanha no ano 53, hai que lembrala, pero hai que lembrar tamén que eso supuxo un 10% do PIB de Alemán e a quita que xa tivo Grecia no ano 2012 supuxo o 50% do PIB de Grecia. Digo, porque hai que lembrar todo, non só as leccións da historia. 50% do PIB? Do PIB, efectivamente, porque era a débeda xa superaba o 100% e houve unha quita que superou o 50% da débeda. Non estamos nun marco común de moeda. Sí. Vale. Non había euro, non? Non. Non, pregunto, por que? Non, é que de feito porque hai euro é porque hai estas condicións a Grecia, senón probablemente a mellor Alemania tamén podía xogar coa súa moeda daquela, non? Grecia non. Pero eso que ten que ver con canto, pues creo que é importante. Canto se lle perdoa ou canto non se lle perdoa. Sí, ti estás falando de que daquela se supoñía un 10% do PIB. Sí. Eu non entendo moito de economía, pero que sí que teño claro é que se podían xogar coa súa economía é diferente a que estar nun marco común na que non lles deixan tocar nada, pero e aparte lles impoñen as medidas. Vamos a ver isto de impoñer as medidas. Cipras puido non asinar. É que estamos a falar de que a austeridade é imposta. Bueno. É imposta por qué? Porque se Cipras non asina, a austeridade vai haber igual. Vai haber igual se sae do euro e se vai a unha devaluación da moeda, vai haber igual se impaga débeda e logo non se pode acceder a crédito, entón o Estado grego ten que recortarse moitísimo máis. Quero dicir, non falemos con tanta lixeireza do Cuarto Reich, non? Porque aquí parece ser que todos son nazis, excepto os únicos nazis que hai en Europa que estaban a favor de Cipras, que eran os señores de Amanecer Dorado e os señores de Marine Le Pen. Pero imos a máis temas. Xa sabemos de onde ven a débeda de Grecia. Grecia xa tiña unha débeda descomunal antes de entrar na Unión Europea, antes de entrar no euro. Claro que sabemos de onde ven a débeda de Grecia. De ter déficits acumulados orzamentarios, de non cadrar as contas durante décadas e décadas. Dende logo, iso non llevou botar a culpa a Siriza. Eu non dixen que a culpa da situación actual a teña Siriza. Dixen que os 5 meses de Siriza non serviron para nada. E díxeno porque, efectivamente, Siriza herda un Estado fallido. Pero o que fixo neste tempo, en vez de intentar superar as eivas dese Estado, é xogar a baza do inimigo exterior para non recoñecer os erros propios de Grecia, e, sen embargo, perpetuar o modelo de nova democracia PASOK, perpetuar o modelo de seguir crecendo a base de débeda, o modelo de que me sigan prestando e eu sigo gastando o que me prestan e eu nunca, endexamais, consigo cuadrar as contas e poder desenvolver unha política propia, porque para desenvolver unha política propia terei que ter os medios para recadar os ingresos. Dignidade para o povo, é o que estaban pretendendo, é a diferencia entre un modelo e outro. Un modelo é, dá igual ao povo, hai que impoñer esas medidas, e outro é, vamos a pescudar a dignidade para o povo como sexa. Pero dá igual a dignidade do povo holandés tamén. Pois sí, efectivamente, estamos nun marco común, todos tenemos que ser solidarios. Porque esa solidaridade non vale para uns e para outros. Non, Aitor, o problema grande de desconfianza que ocorre con Cipras neste momento é que o señor Cipras vai a intentar un acordo no que, efectivamente, para chegar a un compromiso as dúas partes teñen que ceder. E o que se exixe da parte da Unión Europea é, señor Cipras, vostede ten que volver a Grecia e vai ter que ter un certo desgaste político, porque nós imos telo. Nós, Finlandia, Alemania, tal, cando volvamos e expliquemos que imos a facer un novo rescate a Grecia, imos ter desgaste político no noso país. Vostede tamén ten que telo. E o que o señor Cipras
rehúsa totalmente ter desgaste político e vai e se convoca un referéndum para erixirse en lord de multitudes no salvador do povo. E iso é o que provoca desconfianza na Unión Europea, porque eles din, se imos a chegar a compromisos, se imos mirar por riba dos intereses electorais e nacionais, imos mirar todos. Porque se é así, facemos un referéndum tamén os alemáns, facemos un referéndum tamén os fineses e imos ver que sae do Vale, pois que fan o referéndum que Angela Merkel pida o voto favorable á reforma grega. Vale? Non ten o apoio do povo, pois que faga un referéndum apoiando os gregos. A ver que sae. A ver se o povo alemán, se Angela Merkel pide o voto a favor, votan en contra. Digo eu, coherencia, non? Que vaya o holandés e que vaya ao seu país e diga, vamos a apoiar os gregos, e que despois, cando se faga o referéndum, pida voto a favor. O que non vale é dicir, vamos a facer un referéndum no noso país e eu vou a pedir o voto en contra. Pero señor, porque o señor holandés fixo campaña dicindo que non iba a dar máis cartos a Grecia e vai non facer. Pois justamente, eso está facendo un sacrificio con respecto ao seu mandato electoral. E o señor Tsipras era o que non o quería facer. Pero ese presidente se presentou no seu país para... Claro. Vale, e o señor Tsipras tamén. E o señor Tsipras quería que o 2% da población europea, que son os gregos, impuxeran insolidariamente co resto de países. Non discutades tanto que estades máis de acordo do que parece, non discutades tanto. Vamos a ver, que está ben discutir, é que eu a imaxe que teño dun golpe de Estado ten máis que ver con 1973, no? O Palacio de la Moneda, Allende pechado no seu despacho con unha arma, no? O que houve este día non foi un golpe de Estado, no? Porque un golpe de Estado non o asina a quen o golpe vai dirixido, no? E aquí, efectivamente, o señor Tsipras asinou este acordo. Cambiaron os tempos, non? Sí, bueno, pues en un golpe de Estado, en fin, máis é un suicidio con un golpe de Estado, por si é algo, ¿no? Pero un golpe de Estado é outra cosa. En todo caso, o señor Tsipras acaba asinando un acordo que é peor que aquel que foi votado negativamente polo povo grego o pasado domingo. É dicir, o pasado domingo as condicións que tiña Grecia eran mellores que as que finalmente asinou hoxe, no? O cal é monstruoso desde o punto de vista democrático, porque os gregos lle din que non a algo que era mellor que o que van a ter. Bueno, hai informacións incluso que apuntan que Schabel, o ministro de Finanzas alemán, nin quería o acordo. É que agora, fora, 5 anos fora. É que agora Violando, que dixo que mediara para que os alemanes baixaran a súa postura. É que algo realmente... Iso tamén para analizar, non? Esa tensión, Francia-Alemanha, que hasta ahora hai un acordo total, a ver que pasa. A lógica que hai agora neste momento é que as políticas que se aplicaron en América Latina vía militar, o sea, vía dictaduras militares, nos anos 80, 90, aquí se están aplicando en democracias formais e con absoluto desprecio da vontade popular. E iso é o que é tremendo, non? Iso é o que é tremendo, porque aquí, efectivamente, é indiferente, porque ti volvíchelo a decir aí un momento, é dicir, de que serviron estes 5 meses de goberno Tsipras? Pero que a conclusión é de que serviu que o povo grego votase a Syriza e votase por unha coalición de esquerda radical? De que serviu? De que serviu o referendo do domingo pasado? De que sirve que convoquen eleccións anticipadas agora? De que sirve? De que sirve que haxa eleccións no Estado español a finais deste ano? Vai a servir de algo? Vai a modificar algo? Vai a condicionar as políticas? É que o problema é este. É dicir, o problema é, sirve de algo que o sistema democrático de partidos que existe aquí para modificar as condicións ou non? Ou simplemente as políticas se deciden por oligarquías que non se someten finalmente. Si se someten a votación, porque lexe que se presentan e son votados, etc., pero logo non se consideran atadas a vontade popular, non? Carlos. Bueno, eu estaba... Que te vas aí reflexionando desde un rato. No, reflexionando, no. Bueno, eu penso que está dito fundamental, é dicir, o que hai unha incerteza sobre onde camiña isto, non? Se os gregos agacharan a cabeza como povo, xa non como goberno, senón como povo, si conduce a unha situación social de revoltas, de ingobernabilidade, si conduce por algúns dos eventos que poidan suceder aínda esta semana, porque o rescate non se efectiviza hasta que o Parlamento acorde determinadas cuestións. As próximas 48 horas, en principio. Poden pasar cousas que non están ao meu alcance, desde logo, para analizar. En calquera caso, creo que estamos asistindo a eso, a un punto no que a madeixa xa se enguedellou tanto que é moi complicado de resolver. Entón, vayamos a un escenario onde a mellor as cousas aínda non chegaron a ese punto, como é España, non?
Ben, pois en España, a pesar do que din moitos medios de comunicación privados que están operando a unha en todo o ámbito da Unión Europea, tamén en Grecia, a pesar do que nos din os gobernos da dereita actualmente gobernantes en moitos estados, a situación de España non é moi diferente. Non digo que sexa exactamente igual, pero comparemos débeda pública, comparemos tasa de paro, comparemos rescate bancario... É que o Estado español pode acceder aos mercados para emitir bonos. Imaginemos que agora a cidadanía española é consciente de que debemos diñeiro e que nos poden aplicar exactamente o mismo cerrollo que a Grecia, se nos dá por decir que nos plantamos, que non queremos máis recortes, ou que queremos cambiar as políticas, ou que queremos poñer un goberno de outra cor. E de outra cor real, non de outra cor solo... Non sei se me entende. Ben, pois resulta que a situación non é moi diferente. Debemos diñeiro, as pensións están todas investidas ao fondo de rescate en bonos de débeda propia, como unha autocarteira, e iso sería, digamos, ao garete as primeiras de cambio, é dicir, aquí non habría que recortar, o primeiro recorte é automático, pensións no aire, para todo o mundo. Para os maiores de agora, xa non digo para a miña xeración ou para a xente que ven detrás de min, que xa nin siquiera espera ter unha pensión. E isto non o estou inventando eu, e vos populi desde hai uns anos en este país. Bueno, pois, que se pode facer? Realmente, as alternativas, as únicas que hai é baixar a cabeza, tragar, aceptar pasivamente cada vez unha sociedade máis desigual, aceptar que unha xeración inteira de mozos e de mozas emigren automáticamente despois de formarse aquí, aceptar todo iso ou botarnos fora do euro. Nos queren deixar só esas dúas alternativas? Se esas son as dúas alternativas, eu digo, hoxe, vámonos fora xa. Pero non, porque, claro, Grecia sola a poden machacar así. 2 ou 3 países do sur de Europa con unhas economías moito máis voluminosas. O Estado español, se dicen 15% eso, da economía da zona euro. Desde logo íbamos a armar un poquinho máis de ruido. Eso teño claro. E sí, habería unha situación, como decía Alfredo, a mellor os primeiros anos de axuste son igual de duros, pero despois tes unha moeda propia, despois tes soberanía, despois podes regular a túa economía de outra maneira, podes devaluar, podes facer moitas cousas que agora os estados dentro da zona euro non poden facer. Bueno, pois empecemos a plantexar abertamente. Se os que mandan a Unión Europea non nos deixan alternativas de reforma e de democratización da Unión Europea, pois vamos falando abertamente do que nos espera, porque non estamos en unha situación moi diferente. Veña, Marilar, pasamos ao seguinte tema. Sí, pois eu estou de acordo con que todo isto, como dicía antes, trátase dun escarmento e trátase de avisar, porque aquí vai haber eleccións e todo indica que o Partido Popular vai perder, e entón avisar, ollo, que vos pode pasar pois algo parecido a Grecia. Entón eu creo que é unha situación pois grave e que o mellor hai que poñer en riba da mesa outro tipo de alternativas, non? E desde logo moi seriamente pensar que é o que temos na Unión Europea, porque, a ver, eu creo que hai moitas formas de dar un golpe de Estado, non? O coup famoso. E pode haber algunhas que foron como no 73, como o que se falaba antes, pois os tanques, non? Como aquí no 36, ou pode haber outros que son intervencións que se afogan un país e non lle permiten, pois, desaparecen os cartos de aí, cartos que, como xa me parece que dixo Aitor antes, o que foron a salvar foron a bancos alemáns, por certo, pois é unha forma de intervencionismo, e esta é a que está aplicando Europa. Non, a ver, Europa, cando decimos Europa, que decimos? Pois decimos esta xente que están aí, esta troika, esta xente que non foi elexida, e algúns gobernos de dereita. Para pechar, Alfredo. Algúns gobernos de dereita e os ricos son os que están impoñendo esta Grecia. Cando xa o lembraba na anterior semana e o vimos outra vez esta vez, os países máis belixerantes con Alemanha foron gobernos socialdemócratas de países, o sea, con Grecia foron gobernos socialdemócratas de países máis pobres que Grecia. O goberno letón, o goberno eslovaco, todos os que non están dispostos a ceder máis para un país máis rico. Eso é o que vos queredes convertir nunha dialéctica dos ricos de dereitas contra os pobres. Ao final foron socialdemócratas máis pobres contra os ricos, os máis ricos que eran Grecia. Imos falar de soberanía. Efectivamente, un pode ter soberanía e ninguén lle pode dicir a un goberno o que non pode facer cando ese goberno fai cos recursos que el consigue.
Cando ese goberno, voluntariamente, como xa dixen aquí en algunha ocasión, recurre a montar o seu estado de benestar e o seu modelo social con cartos prestados, efectivamente está poñéndose voluntariamente a súa soberanía en mans dun acreedor. No tocante a que o diñeiro foi para os bancos, imos recoller o símil que decía Carlos do desafío usado. Efectivamente, unha persoa non ten para pagar o seu acreedor o alquiler da súa casa. Me faga solución, senón vou ter que darlle a palabra, Alfredo. Lle empresto cartos para que lle pague o acreedor, o meu rescate foi para o acreedor ou tuvo algún beneficio para o inquilino? É que iso que pasou con Grecia. A Grecia se lle fixo unha... O inquilino xa non tiña cartas ao principio, porque cando se construiu Europa xa sabían a situación. Se xa sabían a situación, pois moi mal. Na Biblia se fala que se chama usura, que eu estou francamente asombrada de todos estes partidos que se chaman cristiáns, porque eu son libre pensadora, de que se permita a usura da forma en que se está permitindo. Pois a usura que Grecia teña uns tipos a usura, os bancos, o que cobran os bancos. Sí, pois os préstamos que ten Grecia ahora ten un tipo de interés moito menor que calquer outro país europeo. Esa debe ser a usura. Precisamente porque se sustituiu os bancos por un prestador público. Esa é a usura? Non, a usura é a situación na que poñen a Grecia. Cando chega Feijóo ao poder en Galiza en 2009, que deberá teña Galiza respecto do Produto Interior Bruto e que deberá ten agora? Ou cando chega Rajoy ao goberno en España, que deberá tiña sobre o Produto Interior Bruto e que deberá ten agora? Triplicouse en Galicia, cuadruplicouse no resto de comunidades autónomas, e vamos a poñer todos os datos comparados. Tamén temos que dicir que en Galicia este ano ten menos que o ano anterior. Bueno, tempo haberá para seguir... Tamén houve menos recursos sociais. Tempo haberá para seguir debatendo o de Grecia, porque todos os países do sur de Europa están ben endebedados, e como apuntaba Carlos, a ver o que acontece cos demais. Imos ir con Sara Torreiro, porque este mesmo sábado coñecíamos a decisión da Marea Atlántica da Coruña de absterse nesa votación que se vai dar na Deputación da Coruña. Sara. Efectivamente, a Marea Atlántica, con 3 representantes na Deputación da Coruña, anunciou que se absterá se o PSOE e o Bloque non logran poñerse de acordo e presentar unha candidatura común á presidencia do ente provincial, polo que fixeron un chamamento a ambas formacións en aras do consenso. O PSOE considera irrenunciable a presidencia, dado que é a principal forza política de esquerda, con 8 deputados frente aos 5 do Bloque Nacionalista Galego, 3 da Marea, un de Compostela Aberta e outro de Alternativa dos Veciños, mentres que o Partido Popular conta con 13. Alternativa dos Veciños, a plataforma do alcalde de Oleiros, Ángel García Soane, xa expresou que votará polo candidato do Bloque, formación que aspiraba a presidir a Deputación co apoio das Mareas, as que esta mañá pediu responsabilidade. Pola súa banda, o Bloque dá por esgotada a expectativa que alimentou durante as últimas semanas sobre a posibilidade de presidir a Deputación. O seu portavoz nacional, Xavier Vence, asegurou esta mañá que toman nota dun movemento da Marea Atlántica que consideran un paso atrás que non responde ao seu programa. Vence defendeu, porén, que este revés da Marea Atlántica ás ambicións provinciais do Bloque non ten por que afectar os plans de sumar o maior número de forzas nunha candidatura nacional galega para as xerais. Moitas gracias, Sara. Carlos, dicías ti hai unhas semanas nesta mesma mesa que aquela forza que se metera neste debate iba a pagalo caro, iba a penalizar. Neste caso, se me que a Marea Atlántica tomou... Non, ao contrario. Eu creo que a Marea Atlántica está non entrando nunha dialéctica de cuotas e de cachos ou de prebendas. Expliqueme mal entón, era o que te estaba dicindo, que tomaron nota do que dixeche. Bueno, non sei se tomaron nota. Evádese desta cuestión, non? Eu creo que é unha opinión xeral da rúa nestes momentos en Galicia que as diputacións son unha carga pesada para o sistema institucional e democrático e que non está legitimado e que é, digamos, pero están sentados. É un viveiro onde os partidos formaron os seus aparatos e financiaron os seus cargos. Eso é así. Entón, frente a esa perspectiva e esa visión que eu creo que é mayoritaria na rúa, eu creo que o mellor é non mollarse en intrigas de palacio. E quero remarcar o que decía Sara, é dicir, a Marea Atlántica non se abstén, a Marea Atlántica di, póñanse de acordo. E se poñen de acordo PSOE e BNG, que son os que teñen maior número de representantes, eu apoiaría iso para que non goberne o Partido Popular e intentar
que a Deputación execute políticas, digamos, de forma máis equitativa, con repartos municipais de outro calibre, o que ven sendo a tónica dominante dos últimos anos. Pero, ademais, vou dicir outra cousa. Eu creo que se equivoca Xavier Vence botándolle a culpa á Marea. Está claro que é moi legítimo que o BNG aspire a ter unha presidencia dunha diputación de dúas... Buscar alternativas ao Partido Popular e ao Partido Socialista. Ben, o que quero decir é que pode ser moi legítima a aspiración a presidir unha diputación, pero os números son os números. E o que tampouco me vale do BNG é que utilice un argumento de que sumando a alternativa dos veciños, Marea e BNG se podan ter máis diputados que o PSOE para, digamos, reclamar esa presidencia, pero que logo nos pactos municipais de sitios como Ames ou de Mugardos aplica a lógica contraria e deixe fora precisamente a candidatura que podía, digamos, encabezar ou poñer a alcaldía en esos concellos. Entón, pídolle ao BNG e a Xavier Vence un pouco de criterio, de coherencia, porque creo que está aplicando en cada sitio criterios diferentes según di convén. Aitor. Bueno, comparto un pouco a visión do que acaba de decir Carlos, non? É dicir, a min a visión de que agora a culpa das mareas, bueno, pois se a cada un que opino que queira, pero de todos os xeitos non sei porque seguimos debatindo isto no sentido de que a Marea Atlántica dixo que se abstería se non hai acordo, pero é que hai acordo. Eu creo que as declaracións de Xavier Vence si quedan claras, é dicir, di que vai a respetar o acordo que ten asinado programático co PSDG, que implica que vai a buscar alternativas ao Partido Popular. A ver, iso, se seguimos a letra pequena, creo que está claro o que vai a pasar. Digo eu, é dicir, é que o PSDG non renuncia a presidir a Diputación polo simple feito dun marxe de coherencia. Aplicou sempre o mesmo criterio cando o Bloque era a lista mayoritaria, apoiouno, cando a Marea era a lista mayoritaria, apoiouna para investila. Por lo tanto, o PSDG mantivo sempre o mesmo criterio. Pero no caso do PSDG penso que está claro. Eu creo que claro e transparente, pero bueno, que eu creo tamén é legítimo que o BNG intente ter negociacións co resto de mareas, pero que tampouco pode poñer a pelota no seu tellado para decir, no, de decidir de vos que somos nós, no, é dicir, tamén de xeito intelixente as mareas tamén digno, no, poñedevos vos de acordo e xa nós vos apoiamos despois. Eu creo que é intelixente, porque se teñen que desgastar nun proceso no que realmente eles ao final non se van a ver involucrados. É dicir, é lógico dentro de toda a inteligencia, o BNG tamén o fai cando lle convén. Cando non vai a ter ningún rédito de formar parte dese goberno, di, sí, poñedevos de acordo como fixo en Ferrol. Poñedevos de acordo que eu xa miro dende fora e xa vos veto cando me convén. A ver, é que por iso te digo, coherencia. Eu creo que ten que manter unha liña de coherencia. Pero que E se o BNG fixera como a Marea? Como, no que sentido? De que non chegaron a un acordo co PSOE, fixera como a Marea, eu máis teño, como non chegamos a un acordo. No, pero creo que é que os que se teñen que poñer de acordo neste caso porque as mareas non quixeron formar parte e porque eles mesmos dixeron lle deron como testigo o Bloque e o PSDG que mantiveran ese acordo para poder conformar un goberno de esquerdas na Deputación da Coruña, neste caso, non? Como no resto de deputacións tamén, non creo que eso sexa neste caso. Me xuto. A ver, eu non dramatizaría moito, non? Porque igual estamos dramatizando e non ten, a cousa non dá tanto de sí, non? Creo que o esencial é o acordo ao que chegan o PSDG e o BNG para o valeiramento, para avanzar no valeiramento das deputacións, e creo que eso sí que é histórico, non? Porque por vez primeira se coloca na xenda claramente o obxectivo da... Outra cosa que sea o sitio, non? Bueno, sí. Que ao final falamos da estrutura do Estado. Bueno, sí, pero é moi relevante que forzas políticas que son relevantes poñan eso por escrito e acorden eso por vez primeira, non? É moi relevante, non? E eu creo que eso é o fundamental. O outro, bueno, hai certa foguetería política que é inevitable, non? O da Marea, creo que a Marea en abstracto non me cabe a menor dúbida de que a Marea está máis perto do Bloque que do PSOE, non? Creo que eso evidente. A dependencia se cadra no Concello. Se cadra non é recíproco. Non, eu creo que tamén é recíproco. Quero decir, cando se lles ofreceu ao BNG entrar nas mareas non quixo. Pero unha cousa que ti non queiras entrar nunha unidade superior, etc., e outra cousa que non estás máis próximo a eso que é un partido do bipartidismo. Me parece obxectivamente que eso é así. Por lo que se defende, pola base electoral, etc., non? Incluso pola procedencia de moitos dos cadros da Marea Atlántica ou de Compostela Aberta, moitos ex-militantes do Bloque, non? A comezar polos alcaldes de Coruña e Santiago, non? Pero aparte deso, é evidente que a Marea Atlántica está actuando en función dunha necesidade estratégica que para ela é fundamental, que consolidar o goberno de Coruña. E para consolidar o goberno de Coruña necesita os votos do Partido Socialista.
como se viu o sábado, non? É dicir, non podes gobernar o Concello se non tes a maioría no pleno, e neste momento a Marea Atlántica non ten a maioría no pleno, non? Entre outras cousas, porque a Marea Atlántica tamén optou legítimamente por gobernar en solitario, legítimamente, pero bueno, eso tamén ten certas complicacións de carácter operativo, ¿no? Como tamén se viu o sábado. Entón, é evidente que para a Marea Atlántica blindar o goberno pasa por, bueno, pues por non fastidiar demasiado o PSOE, que é o que aconteceu na Deputación, ¿no? Alfredo? Sí, eu concordo bastante co que dime Xuto. Eu creo que aquí estamos a falar de, bueno, sempre revestido de grandes palabras de dignidade, transformar, efectivamente, se a Marea Atlántica cree, como di Carlos, que as deputacións sempre estiveron mal xestionadas, e prefire que a xestione un dos dous partidos que ata agora xestionou en lugar dun terceiro que sempre estuvo como moito nunha vicepresidencia non presidindo, eso nos demostra que realmente a prioridade da Marea Atlántica non é a transformación da Diputación. Dice, aquí estamos a falar de dignidade, de moitas cousas, cando ao final que estamos falando é o que decía Xosé, de matemáticas. É de que os cambios de persoas non van a implicar un cambio de política. Os acordos programáticos políticos son os que realmente, os cambios de partidos tampouco, as ideas. Pois entón é o que dicíamos antes, da igual que engañen, non? Porque non, da igual que engañen, non, está claro que o Partido Popular está todo o mundo a favor de que non estean. Vale, sí, pois eso é o que todos compartimos. Se realmente a Marea Atlántica se cree que a Marea Atlántica que ten que mudar as deputacións porque non lle dá a presidencia da Deputación a un partido que nunca tuvo. Parece que Gobernega así que estivo na presidencia. Formar parte dunha vicepresidencia e formar parte do equipo de goberno, por lo tanto, da dirección, o liderado, como queiras, pero están nas políticas da Diputación e, por lo tanto, hai un acordo programático entre dos partidos que levan a cabo o goberno. É dicir, iso é como decir que, ao final, se estás en coalición, non estás gobernando. Non, sí, gobernas en coalición. Eu non vou quitarlle... interromper, pero algunha vez sí que me gusta ter a palabra, non? Ainda que sexa a única muller na mesa. Entón, eu creo que temos que empezar por unha cousa, non? Que hai moita xente, que consideramos que as diputacións pois foron até agora un niño de caciquismo e clientelismo, non? E entón hai que empezar por aí. A visión de que o que hai que mudar son as diputacións, non? E é importante, naturalmente, tamén quen estea a fronte das diputacións. Pero a mí me parece que sí que é importante ese acordo de decir, vamos a ver se as diputacións deixan de ser o que foron até agora e vamos a ver se recuperamos competencias que este goberno do PP cambiou, mudou dos concellos ás diputacións. Entón, en segundo lugar, pois eu creo que me gustaría que se presenten as cousas como son. O que dixo a Marea Atlántica, eu lín o comunicado e ademais escoitei onte a Xulio Ferreiro unha entrevista na radio, e o que di o comunicado da Marea Galega, da Marea Atlántica, non é que se vaya a abster, o que di é que niso non entran, que son o PSOE e o Bloque os que se teñen que poñer de acordo, e que eles non deixarán que haxa un goberno de dereitas na Diputación, pero que o que non entran é isto de que alguén lles diga non, é que ti é o que vai escoller, non? Entón eu creo que o asunto está aí. E eu estou de acordo con Aitor en que sería moi interesante que houvese coherencia de todas as forzas políticas, pero cando o PSOE pois necesitou os votos, por exemplo, de BNG aquí en Santiago para gobernar, o BNG deullos lealmente estivo participando en gobernos de coalición. Entón, a min non deixa de sorprenderme que neste momento en que as mareas, a Marea Atlántica e Compostela Aberta precisan en momentos determinados precisan os votos do PSOE, dos concelleiros e concelleiras do PSOE para gobernar, resulta que o PSOE vemos que en algúns casos está exactamente aliado co Partido Popular, incluso sacou comunicados que é o mesmo comunicado traducido, como pasou en Coruña. Entón, coherencia, eu creo que hai que pediría a todo o mundo. Eu creo que neste caso que non se pode pretender tampouco é porque o feito de que Marea propoña algo co que o Partido Socialista non estea de acordo se lle teña que chamar ilexítimo ou traidor con ese goberno. Creo que o Partido Socialista apoiou todas as investiduras das todas as mareas de Galicia, por lo tanto creo que o Partido Socialista nunca deixou de apoiar que se cambiara o goberno do Partido Popular. Si, apoiou a investidura, que non a apoiara despois a organización do pleno é outra cousa. Bueno, pero permitiu en todo momento que sempre gobernaran as mareas. É distinto de apoiar. Pero permitiu que se gobernara. É dicir, se tivera que ter apoiado, xa o dixeron tamén, se tiveran que ter votado a favor para que gobernara a Marea, o tiveran feito. Vale? Entón,
De todos xeitos, eu creo que, evidentemente, o que non se pode pretender é justamente o que se vai aplicar agora é democracia. Ten que chegarse a acordos. E cando se chega a acordos, o Partido Socialista vota a favor. O que non se pode pretender é chegar a un pleno e que o Partido Socialista, porque si vota que vote xa automáticamente. Non. Se non están en goberno e non hai acordo, non van a votar sempre que sí. Cando estean de acordo farán e cando non, non. Que ás veces coincidirá co Partido Popular. Sí, pero eu creo que volver a facerse a esas lecturas de que polo feito de que non estean de acordo coa proposta que faga Marea, que xa estamos votando co PP, eu creo que non. É unha falsa lectura. Eu digo que cando se presenta unha proposta que é a mesma proposta mellorada en canto, por exemplo, número de dedicacións exclusivas que a que o Partido Socialista aceptou do Partido Popular nunha legislatura anterior e agora resulta que non a acepta, pois de Compostela Aberta dunha Marea, pois aí porque propuxo outra proposta enriba da mesa que se estamos avanzando, avancemos. Pero que é algo, digamos, que sorprende, que é algo que non ten moita coherencia e que tamén o mellor se podía pensar en participar nos gobernos que están facendo as mareas, pero ben. Bueno, pues vamos seguir. Nos gobernamos, o digo porque desde participar nos gobernos, gobernamos coas mareas. O digo para que o PSDG goberna coa marea. Sí, hai un bipartito, non? Se lles deixou participar, onde se quixo que participaran, e onde houve un acordo programático e estrutural, hai. Bueno, pues vamos a seguir avanzando porque o Partido Popular este fin de semana celebraba unha convención que pretende ser o relanzamento despois deses malos resultados nas eleccións municipais e autonómicas. Sara. Efectivamente, o sábado, o presidente do Estado español, Mariano Rajoy, poñía fin a esa conferencia do Partido Popular cun discurso de clausura co que especularon algúns non fixo seus os postulados de dita cita. Porén, o vicesecretario de Organización do Partido Popular, Fernando Martínez Maíllo, atribuiu hoxe a Rajoy o impulso dos cambios que se produciron no Partido Popular nas últimas semanas, así como o contido da conferencia política que vai de celebrarse. Segundo sinalou, esta conferencia supuxo un revulsivo para o partido e rexeitaron que os cambios sexan meramente cosméticos, senón que se trata de cambios profundos. Admitiu que Rajoy non profundou no seu discurso unha por unha nas propostas que se abordaron no cónclave desta fin de semana pasada, alegando que el, como presidente do Partido Popular, non pode condicionar os propios debates que se conducen no seo do partido. Pero insistiu en que liderou este proceso de cambio e de debates e tamén que liderará o Congreso Nacional e o programa electoral e as propostas concretas que se incluirán dentro del. Explicou tamén que esta semana se presentarán as conclusións da conferencia e adiantou que, sobre todo, vai ter moito protagonismo nos próximos días a axenda social. Segundo o dirixente popular, están moi satisfeitos do resultado, aínda que para eles, según sinalou, o traballo non se rematou o pasado fin de semana, senón que van seguir recollendo propostas a través das redes sociales. Engadiu tamén que están buscando o cauce adecuado para que os 800.000 afiliados poidan participar na realización do programa electoral para as próximas xerais e que esta é unha cuestión da que falarán no comité de dirección e que terán que coordinar coas organizacións territoriais e locais. Maíllo explicou tamén que algunhas das cuestións que se foron falando irán no programa electoral, como pode ser a limitación de mandatos, pero outras terán que abordarse nun congreso porque supoñen a modificación dos estatutos do partido, como a elección dos cargos internos por parte dos militantes e non de compromisarios. Pois o Partido Popular que cambia a fachada, Alfredo, casi está falado de assemblearismo, é unha cousa... Bueno, creo que hai, sí, un intento de subirse a algunhas modas, non, incluso co logotipo, que... Metido nun círculo, coa letra GOTAN, exactamente o mesmo tipo de letra que a de Podemos. Eu non concordo especialmente con ese tipo de actitude, non? De feito, hai que dicir que do mesmo xeito que intentar agora mudar radicalmente as políticas do goberno, non? As políticas do goberno sería unha actitude probablemente errada por parte do Partido Popular, non? Porque sería pouco menos que facerse unha autoenmenda totalidade, co cal eu entendo que en feito de estrategia electoral o Partido Popular persevere no que... Houve unha certa dualidade nesta convención, porque se ven as caras novas sí que apostan moito nesa dirección, ao final Rajoy nese discurso, pois tampouco se moveu moito. Estou a falar en políticas de goberno, no que sí creo que houve un avance máis tímido do que debería haber, onde sí creo que debería haber cambio sería na actuación interna do partido, porque iso
sí que houve cousas que claramente se fixeron mal durante estes anos, e houve cousas que non hai que seguir defendendo, senón que hai que intentar mudar radicalmente. Eu creo que perdeuse unha oportunidade de facer ese cambio xa cando se fixeron os cambios internos de persoas, e agora, aínda que creo que salen algunhas ideas boas da convención, creo que tamén perdeuse unha oportunidade de facer un cambio maior. Eso, non na estrategia do goberno, senón na forma de xestionar o partido interno. Crees que lle sirve, polo menos subxectivamente, para a militancia, para relanzarse para as xerais, ou os tempos están xustiños? É complicado, é moi complicado o papel de... Se non se fai esa lectura autocrítica do que aconteceu, insisto, dentro do partido durante estes anos, é complicado facer un chamamento á militancia. Penso así. Vexo pouco entusiasmo no Alfredo, hai que animarse, Alfredo. Non teño por que telo, tampouco. Vamos a ver, eu o que diría é... Creo que hai un certo ayornamento do Partido Popular, non? E é evidente, non? E ese ayornamento é paralelo a unha cada día menor dose de ciudadanos por parte da dereita mediática, non? Se está reducindo a dose, non? Hai unha... Oye, un medo alguén, dá má sensación. Hai un reaxuste, non? Hai un reaxuste porque, bueno, imagino que isto obedecerá, digamos, as lógicas demoscópicas que a mí se me escapan, non? Sobre todo nos distritos pequenos, etcétera, non? Pero sí que hai unha certa... unha certa asunción por parte do Partido Popular de tópicos que son máis ben da nova política, buscando, non sei se rentabilidade, pero en todo caso sí que quitando cota de pantalla ao discurso que poda facer Ciudadanos, non? Eu creo que esa é a intención, porque claro, o PP neste momento por vez primeira en moitos anos se atopa con un competidor no seu caladoiro, non? Isto é unha situación nova, non? Creo que vai por aí. O problema do Partido Popular é que o cambio fundamental non o vai a poder facer, o cambio fundamental é o cambio do candidato, non? E isto sí que estamos a moi poucos meses e non está na tradición do Partido Popular ese tipo de xogada, non? Supoño que o que se referiría, Alfredo, do que estivo pasando estes anos no Partido Popular se referiría a contabilidade B do Partido Popular. Entón, bueno, por que dicilo, eu xa o digo abertamente, contabilidade B. Por lo tanto, é lógico que, claro, se non afondan no debate e non condenan directamente ese tipo de prácticas, pois é lógico que a súa propia militancia e os seus propios votantes pois non estean de acordo e se vayan a outras forzas políticas que están condenando este tipo de prácticas. E aparte, un presidente que estivo compadreando con ese uso e con ese disfrute desa contabilidade B, pois é lógico que non teña ningún tipo de credibilidade que diga, veño aquí a cambiar. Pois non, evidentemente a xente non o cree. Que discurso sacou Rajoy? O de sempre. O discurso do medo. Se non somos nós, isto afúndese. Se son estes da esquerda, estes rojos, estes de sempre, van a fundir o país. Ese foi o discurso que sacou. E despois tamén pasamos, estamos casi nunha fase onde PSOE e Podemos son a mesma cousa. Sí, porque xa están aliando a PSOE, Podemos e todas as forzas de esquerda que podan quitar a Mariano Rajoy porque xa lles dixeron os seus analistas que teñen que tirar por aí para intentar derrubar a un futuro goberno de progreso en España porque xa ven que van a perder as eleccións xerais, é dicir, é algo obvio. Eu, por último, indicativo, non? Dicía Alfredo que non ia facer unha emenda de totalidade das súas propostas. Hombre, eu creo que están a facer, pero no BOE. Agora xa van a facer unha rebaixa do IRPF. Agora xa van a facer unha axenda social. Tardaron 4 anos. Unha mágoa que non a fixeran cando estaban en goberno, a axenda social. Bueno, se falamos de rebaixa fiscal, non é ningún regalo. Falamos na primeira parte do programa de que se multiplicou por 3 ou por 4 a débeda española desde que gobernan estes señores, Rajoy ou Zapatero, tanto monta tanto, e a débeda é o que causa todos os nosos problemas. Entón, se fai unha rebaixa de impostos, automáticamente vamos a incrementar a débeda. E ese é o regalo que nos vai a deixar o Partido Popular. A mí non me parece unha medida positiva, desde logo. Que a xente pense, se por rebaixar 30 céntimos ao mes aos que ganan menos de 1.000 euros, pero venden como algo positivo. Si eso lle vai a beneficiar en algo a súa vida diaria e ao contrario, non vai a abrir ainda un burato máis grande nas contas do Estado. Algo semellante vai acontecer coa tarifa da luz, que se di agora que se vai a facer unha rebaixa, pero así non se pode ou as tasas de matrícula universitaria despois de subilas o déficit tarifario. X%. Marilar. Sí, estou totalmente de acordo que o que debería facer o PP para que realmente fose creíble un cambio, pois non o vai facer, que é recoñecer a corrupción dentro do partido e por outra banda rectificar en todas as medidas que foron tomadas contra a cidadanía e contra os servizos públicos. Entón, pois todo o que non sexa iso, pois é unha operación de maquillaxe que pode
estar ben, porque se lle encarga un bon maquillador, seguro que hai diseñadores e diseñadoras magníficos, non? Que se lle podían encargar un bo logo, pois se cadra serve de algo, e o outro, pois non sei, eu temo que non, pero a min o discurso do medo que decía Aitor, e estou totalmente de acordo, de verdade é algo que dá vergonza estar a estas alturas, en 2015, con unha cidadanía pois educada como temos neste país, escoitar as cousas que se escoitaron. A ver, Alfredo, queres dicir algo, non? Xa pasamos a Sara. Hai unha parte do discurso do resto da mesa coa que estou de acordo, que efectivamente que hai que asumir os graves problemas e grave corrupción que existiu dentro do partido e hai que facer unha política clara de limpar eso, e que eso non ocorreu, e eso vai pasar moita factura ao Partido Popular nesta, incluso nas próximas eleccións ata que non o faga, da igual que porque Rajoy sigue simbólicamente ligado, non? No imaginario colectivo. Bueno, xa no cambio de candidato non entro, porque sí, é verdad que tamén prescindir de Rajoy tamén supón abrir unha caixa agora que é imposible de pechar. Pero bueno, quería matizar unha cousa, efectivamente podo compartir que a rebaixa do imposto pode incrementar a débeda, entón é un problema, pero entón teremos que asumir que todas as propostas que se fan de aumento do gasto por parte dos outros partidos tampouco son ningún regalo, porque tamén supoñen un desaxuste orzamentario e incrementar a débeda. Non se van acompañadas de subidas de impostos a quen realmente os teve e pode pagalos. Se van acompañadas sempre falades de gastos, pero nunca falades de ingresos. Se van acompañadas de unicornios, xa sei que é moi posible sempre, pero... Hai impostos máis altos, bastante máis altos. Por exemplo, o IBE, o que está maior en case todos os países europeos. Non, cando falamos de estructura impositiva de España, non creo que Carlos vaya por aí. A maior diferenza entre España e Europa a nivel impositivo non está no IBE. Non está no IBE. Están os impostos directos e están os impostos de sociedades, para empezar. En impostos non, pero a maior diferencia en tipos non, pero a maior diferencia de recaudación, sí. En tipos. De onde saca a maior recaudación os países nórdicos do IBE? A mitade da recaudación pode ter que ver... Bueno, non é ese o debate. O debate, a maior distancia que nos separa a nivel fiscal da Unión Europea ou dos países da OCDE ten que ver coa xente que va de impostos. Tanto sociedades, grandes grupos empresariais, como venen reiterando unha e outra vez os técnicos de Facenda, como as rendas altas. Porque os ricos de Alemania e de Suecia e de Finlandia pagan moito máis que o que pagan os ricos de España. Seguimos bueno, isto é outro tema realmente, pero outro día falamos de canto fraude fiscal hai en España, canto fraude fiscal hai en Suecia, porque a veces parece que podemos reducir o fraude fiscal a cero, non? En todo caso, poderíamos... A dereita é a primeira forza que actúa promovendo a fraude fiscal. Sobre todo coa reforma do mercado laboral que crea condicións de precariedade e de economía sumersida que favorecen precisamente iso. A dereita é a primeira forza actuante en ese sentido. Outro día temos un debate máis a fondo sobre o tema fiscal, porque a mí interésame, pero bueno, tamén que simplemente quería puntualizar que despois de falar da morte da democracia, do Cuarto Reich, da fin das sociedades modernas, que a de esquerda me fale o discurso do medo, faime certa gracia tamén. Carlos, algo que dicir? No, nada, que decir, eu coincidía co que decía antes Mesuto, de que hai unha componente demoscópica no funcionamento desta viraxe modernizadora do Partido Popular. Ciudadanos se ven abaixo e para recuperar ese voto que tiña Ciudadanos teñen que, digamos, investirse dunha certa apariencia de xente xoven, facendo coreografías e cousas así. Veremos cousas extravagantes deste estilo aquí até novembro, polo menos. E, por outra parte, claro, a dereita ao desaparecerlle o discurso do medo fundamentado no terrorismo de ETA e na cuestión dos nacionalismos excluintes ou soberanistas independentistas, que tamén está de caspa caída en Cataluña, claro, se queda sin os dous principais argumentos e vai ter que inventar moitísimo, probablemente o tema de Grecia ou outras cuestións que lle sirvan para intentar infundir medo na xente. Cando, por exemplo, o señor Beiras di se volve a gañar Feijóo en Galicia, isto vai ser o fin da democracia e o fin das... Eso non é o discurso do medo, porque... Sí. No, pero non coincido con Beiras, claro, ese é o problema. Bueno, pois vamos a seguir avanzando esa última parte do programa, porque moitos son os movimentos políticos. Dicía outro día aquí no Afiando Darío Domínguez do ABC que é o culebrón do verán, Sara, a conformación desta Marea Galega, candidatura galega. Efectivamente, porque o proxecto para crear esa gran Marea Galega para as eleccións xerais, aglutinando o nacionalismo e a todo o demais que este situado á esquerda do Partido Socialista, semella que pode complicarse.
Podemos mantén a súa tese da unión de forzas sen renunciar ás siglas. Por outra banda, os nacionalistas son proclives a unha candidatura de país sen marcas. Entra tamén agora en escena Agora en Común, unha plataforma de integración coa que en Galicia se apresuraron a alienarse pesos pesados de Esquerda Unida e militantes do partido de Pablo Iglesias críticos coa súa xestión, entre outros. Unha carreira que acaba de arrincar. Pola súa banda, Xulio Ferreiro e Martiño Noriega, alcaldes polas mareas de Coruña e Santiago, abogan por explorar ao máximo iso que denominan a unidade popular. Ferreiro xa deixou entrever que a él non lle soa mal a música de Agora en Común, porque bebe do espírito da Marea Atlántica. Noriega, máis ambiguo, tampouco descarta esa alternativa. Pola súa banda, o Bloque Nacionalista Galego, despois de apostar por unha candidatura de amplo espectro aprobada no Consello Nacional tras o defendido por Anova ou Compromiso por Galicia nos últimos días, en un marco de múltiples conversas e contactos a diversos niveis, este luns declarou por boca do seu portavoz Xavier Vence que consideran favorable o clima para unha posible unidade. A formación frontista, explicou Vence, defende unha candidatura nacional galega, o cal non implica que teña que estar restringida a persoas ou organizacións nacionalistas. Hai uns días coñecíamos tamén o manifesto do Encontro Cidadán por unha Marea Galega, un movemento de cidadáns en adscripción política previa nin intereses de parte, cuxo obxectivo é artellar unha candidatura de unidade coa vista posta nas eleccións xerais e autonómicas. Pretenden aglutinar a todas as mareas que hai en Galicia, mareas en defensa da sanidade, a educación, en contra dos desafiuzamentos, etc. Ese será o primeiro paso, logo chegarán os partidos políticos. Desde a plataforma saudaron xa o nacemento de outros movementos como o xa mencionado Agora en Común e pensan que serán posibles as conversas con todas aquelas plataformas que teñan o mesmo obxectivo que eles. Bon, pois ainda fican moitos interrogantes no escenario político, pero algunhas cuestións xa se van aclarando. Mexuto, dicías hai uns días que isto era unha partida de póker. Bueno, de todas maneiras... Pero algunhas fichas xa parece que están máis posicionadas, non? Sí, bueno, queda moito tempo, non? Seguro que se van a barallar moitas veces as cartas e tal. Creo que a mí o que sí que me interesou desta fin de semana foi a resolución da Conferencia Nacional de Anova, non? Veres moi claro, moi pareceume interesante, ¿no? Pareceume interesante na medida en que marca unha aposta por un espazo nacional galego que me parece digno de mención, ¿no? E que, bueno, apunta a que algunhas incógnitas se poden despexar, ¿no? Cando di que non quere unha candidatura apéndice de ninguna forza política estatal, ¿no? Parece que está delimitando un terreno, digamos, nacional galego que creo que forzas non nacionalistas, pero sí pero nacional galego, ¿no? Eu creo que a clave está, se nos movemos no espazo nacional galego ou se nos movemos no espazo estatal español. Esa é a dialéctica real, ¿no? E por eso, e ademais, nese sentido me parece que a proposta en abstracto, logo, claro, o problema é apañar a abstracción e leválo a concreción e fechar os acordos. Ese é o problema, non? Pero en abstracto, ti colles a proposta do Bloque, colles a proposta de Anova e as diferenzas. Os únicos que tenden as diferenzas son os que están na política, o Cidadán di, as diferenzas son microscópicas. O Cidadán di, está falando do mesmo. Vistas desde fora, non? Porque o Bloque tamén está falando dunha candidatura de unidade nacional, non está falando dunha candidatura de unidade nacionalista. Interésame escoitar a opinión de Carlos e de Marilar, porque estades aí... E logo hai unha cosa que tamén me interesa do comunicado de Anova, da resolución de Anova, porque eu... A ver, non gosto moito desta retórica da cidadanía como unha abstracción, non? Ou da xente como unha abstracción. Ciudadanos somos todos, eso vamos a deixar claro. Para comezar iso, non? Para comezar iso, porque senón, claro, tería que haber un expendedor de licencias. Pero bueno, esta iniciativa é moi concreta, outro cidadán por unha marea galega. Non todos os cidadáns están por unha marea galega. Que introduce a nova a matiz de cidadanía activa, non? É dicir, vamos a ver... Como sustituto de pobo ou de clase popular. No, pero quero decir que a ver, a política é unha cuestión que ten unha
que ten unha certa complexidade, necesita que primeiro que dispoñas de determinado tempo libre, etcétera, como para participar nela, vontade, unha certa formación, as cousas hai que decilas sin elitismo, pero hai que decilas así, non? E, por tanto, bueno, eu creo que esa retórica da ciudadanía é bastante propaganda, non? E, por tanto, ben, cidadáns, por suposto, todos somos cidadáns, non? Todos somos cidadáns. Pero, bueno, logo as forzas políticas teñen que ter un papel protagonista, necesariamente, de dirección da sociedade, non? Necesariamente. A ver, Marilar, vos estades aí impulsando este encontro cidadán por unha marea galega. Todos estes posicionamentos van coa vosa música, van coa vosa letra, uns máis, outros menos. Claro, eu o primeiro que quería dicir é que, efectivamente, todos somos cidadáns, pero que tamén todas e todos podemos facer política. A política non a fan únicamente os partidos. Eso, pois, a mí me parece que é unha idea errada, un estereotipo que está na sociedade, que puso en circulación a dereita, ademais. Eu xa lembrei aquí a semana pasada a famosa frase esa de Franco, muchacho, como yo, non se meta en política. Entón, política podemos facer todos. A xente dos partidos fai política, pero hai veces que os cidadáns que non temos militancia partidaria, que pode ser o caso da xente que empezamos a impulsar o encontro, e eu tive militancia moitos anos, porque por idade indudablemente militei no antifranquismo, pero a xente que non temos militancia partidaria, pero que sí estamos convencidos, e o dicimos sin ningún tipo de problema, estamos facendo política e queremos facer política. E aqueles cidadáns que están por unha candidatura galega, que están por unha marea galega, e comezan a ver aparecimento de iniciativas, din, por un lado somos nós, por outro lado Encontro Cidadán para unha marea galega. Esta mesma semana e uns días vimos un manifesto de Suso de Toro, de Xavier do Campo, de outros escritores galegos, pedindo unha manifestación unitaria no Día da Patria. Ao final, eu entendo que todo o mundo é con boa vontade, pero como cidadán non tan politizado, que non militan partidos políticos concretos ou en correntes concretas, como podes cifrar cal é a cidadán, a iniciativa cidadán de verdad, por así dicir? Eu diría, acabando de tal, pero sí, creo que neste momento hai unha situación favorable, que hai unha emerxencia dunha idea que agora moita xente acepta a xente que non está afiliada a partidos e aceptan os partidos, e creo que eso crea unha situación moi boa, o sea, de decir, podemos facer algo unidos, non? A min isto pareceme que é moi interesante, e efectivamente, como pode o cidadán distinguir isto? Ben, eu creo que hai algunhas cousas, porque algunhas destas iniciativas e algúns destes manifestos, pois digamos, se ve claramente en que órbita están. Non me vou meter o do 25 de xullo, porque me parece que eso é outra historia, que pode ter algunha relación, pero non é dos partidos. Pois eu creo que saberán, si ven que o que se pretende é que iso, vou tomar o modelo das mareas municipais, porque foron así, nacendo do conxunto de movimentos como pode ser pola sanidade pública contra os desafiuzamentos e todo isto, e despois os partidos veñen apoiando, pero non liderando. Aquí falos hai un momento que os partidos teñen que liderar, teñen que liderar o que teñen que liderar, e o mellor outras cousas o que teñen que axudar aí que votar unha mão. Eu creo que me xunto dicir máis ben coa experiencia política de quen sabe que ao final os partidos de algún outro xeito pois aparecen, non? Hai xente, imos co opinión de Carlos antes. Bueno, eu teño que coincidir con Marilar en casi todo o que dixo. Pero dame unha definición máis. A ver, eu creo que hai varias cuestións de fondo que a mellor nos non temos claras, pero a cidadanía, sin eu atribuirme ninguna representatividade nese sentido, penso que sí, e o demostrou nas urnas en estas eleccións pasadas. Hai un desprestixio dos partidos, hai unha crise dos partidos, e non só dos partidos grandes. En Galicia en particular temos unha crise larvada do nacionalismo desde hai uns cuantos anos, non poucos, e ademais temos unha crise no conxunto da esquerda que ten que ver cunha componente internacional ou mesmo mundial, que é de abandono da socialdemocracia, de defensa de determinados valores que encumbraron ao sitio onde a colocaron hai unhas décadas, e que agora non está exercendo en prácticamente ningún país, polo menos do primeiro mundo. E temos unhas crises de ámbito estatal, de ámbito galego, de ámbito local en varios concellos, que tamén explican parte dos resultados que houve nas municipais. Ben, a xente o que quere ver é que a política que se fai non responde a uns intereses de parte.
Eu creo que o sistema institucional español creou un plus de dádivas ou de reforzos aos partidos políticos nunha situación de proceso constituinte no ano 78 que podía ter unha certa legitimidade en ese momento, pero que agora mesmo o que creou foi un monstro. Es decir, os partidos, como falábamos no caso das diputacións, exerceron, digamos, non é que che tomaran a man, che tomaron todo o brazo, ¿no? E ocuparon as institucións en ese sentido para tirar beneficios de parte, por non falar xa da cuestión das contabilidades B, portas giratorias, etcétera, que non é só dun partido, é dicir, que aquí é de moitos partidos. Pero como se vai a construir isto? Vamos ter que agardar para os partidos, vamos ter que agardar para ver cal é a marea, o manifesto que máis adhesións consegue? A que temos que agardar? Vou por partes. Hai unha crise dos partidos e a mensaxe é clara. Ali onde houve mareas non lideradas por partidos, pois se obtiveron mellores resultados e se lograron máis cambios de goberno. E estás pensando en? Estou pensando en Coruña, estou pensando en Compostela, en Galicia, claramente, estou pensando en Madrid, estou pensando en Barcelona. E hai moitos máis sitios. En calquera caso... Pero hai partidos. Hai partidos, non digo que non os haxa, pero digo que quen lidera iso non son os partidos, que é moi distinto. Martiño Noriega non é o viceportavoz nacional dun partido? Hai unha componente personal... No, ahora todo o éxito de Compostela Aberta e de explicar con Martiño, claro. Moi ben, é unha lectura de parte. Ese tipo de lecturas que a xente non atura. Que non é unha lectura de parte, é unha pregunta. A ver, é unha lectura. Hai unhas componentes que explican un éxito electoral. Primeiro, base cidadá. Segundo, non liderado dos partidos. E terceiro, aportes de capital político de algunha xente que con carné ou sin carné, cito os casos de Ada Colau ou de Manuela... No, perdona, vamos a ver. É o capital político posto ao servicio dunha causa, que é todo o contrario dos intereses de parte que nos trouxeron a esta crise política. E continúo. Que decimos nós en medio desta situación de crisis dos partidos? Interésame porque mañan vai estar aquí Martiño e quero ter claro o que representa cada cousa. Eu creo que podo responder moito mellor que a mí. Pero que intentamos algunha xente que, en a que tivemos no pasado ou non experiencia política, non temos carné hoxe. Que aquí ten que haber un liderado cidadá. E desde logo, desde o Encontro Cidadán por unha Marea Galega, na que estamos a Marilar e máis eu, non somos a Marea Galega. Estamos propoñendo que haxa un encontro, que é dicir, sumar e non restar. Estamos en contra da fragmentación, estamos en contra de que todo o mundo este agora movéndose con intereses de parte e respondendo a un esquema de pensamento que ten moito que ver coa vella política de bloques. Sexa os nacionalistas só por un lado, sexa os partidos estatais só por outro, sexan outra serie de cuestións que levan moldeando as nosas cabezas, os medios de comunicación e o sistema político durante moito tempo. Iso deuse abaixo coa crise e hai xente que ainda non o quere ver. Entonces, impulsemos un encontro de aquelas candidaturas de aquí e de acolá, con H's ou con B's, de toda a xente que este por unha unidade popular, na que efectivamente os partidos teñen un papel. Non estamos en contra dos partidos, pero hoxe por hoxe o rol dos partidos non é dirixir. O rol dos partidos é apoiar e impulsar, e iso leva ao éxito electoral. E dentro deste esquema... Pero entón, como tomades cando vedes que estaban de reunións dos partidos para falar de estrategias, para falar de tácticas, para analizar que representa este manifesto, este outro? Como vedes vos... Os partidos en xeral intentaron apropiarse simbólicamente dun triunfo da cidadanía, en aqueles sitios onde as candidaturas de base cidadá lograron éxitos, lograron gobernar cidades e conseguiron alcaldías. E claro, todo o mundo a falar da Marea Cidadá, pero todo o mundo desde un interese de parte. Ben, pois nós, e moita outra xente que se sentiu ofendida con eses posicionamentos, hai que sair adiante. E non nos atribuímos ninguna representación de ser os únicos cidadáns deste país. Cidadáns somos todos, pero si non temos intereses de parte. E o que queremos é sumar a Hora en Común, a Somos Nós, ao manifesto de Suso de Toro, de Xavier do Campo, de Xurxo Souto e de Agustín Fernández Paz, se realmente coinciden con esta aposta de unha candidatura nacional e non só nacionalista, a todo o mundo. Querémolos xuntos para gañar, para derrotar a dereita e para executar outras políticas públicas. E aí entra todo o mundo, non sobra ninguén. Semella que se cadrei está o punto de virtude de dicir unha candidatura nacional, non exclusivamente nacionalista, que aí pode entrar... e eu me referir a partidos porque creo que ao final sí que contan, aí poden sentirse cómodos tanto BNG como a Nova como os manifestos. Bueno, eu sei por xente de Podemos que a cuestión dun grupo parlamentario galego é unha cuestión absolutamente asumible. A diferencia, por exemplo, con Podemos, que é un partido estatal agora mesmo, é a cuestión da marca, que les poñen diante da mesa en principio como posición irrenunciable. Nos non renunciamos
a conseguir convencelos do contrario, de que se pode ir en Unidade Popular e sin esa marca como candidatura de base cidadá impulsada por abaixo polos partidos políticos. Bueno, vou ir con este lado da mesa, Alfredo. Ti como ollas desde a distancia, entendo, todos estes movimentos? Xa sei que son moi cazurros con estas cousas, pero que hai cousas que son realmente difíciles de entender, non? Como pode haber unha candidatura de Unidade Popular para derrotar a dereita? O Unidade Popular... Se hubiese unha candidatura de Unidade Popular, para comezar non teria que haber eleccións, porque xa estaría todo o pobo aí. Ben sabes que un termo claro, clásico, xa sei que a mí unha das expresións que máis que me fan que vin no Twitter é el pueblo e logo unha R de registrado, non? Parece que hai xente que ten a patente de el pueblo, e nós somos el pueblo, e evidentemente a Unidade Popular, a xente que somos de dereitas non somos pobo, faltaría máis, non podemos estar na Unidade Popular. Se o Partido Popular, chamado Partido Popular, fixo unha política contra o povo... Nin todo o mundo de dereitas está no Partido Popular, vos facedes unha candidatura de Unidade Popular, pero que é de esquerdas, o cal será unha unidade do povo que é de esquerdas, pero o povo que é de dereitas tamén existirá, non? Pero bueno, en Popular no sentido de RDA, o sea, sí. Colle por aí, no sentido de... Partido Comunista Frente no Popular, sentido popular de Partido Popular. En calquera caso, o da denominación de orixe de 100% povo, non? De 100% cidadanía, sempre fai moita gracia, se presentou xa dende o principio o povo contra os partidos, e agora temos, por un lado Podemos, por outro lado Ahora en Común, por outro lado Marea Galega, por outro... non entendo como hai varios povos. Non sei, o povo contra os partidos, e agora hai varios povos tamén. Que pasa entón aquí? Que non é unha cousa popular. Evidentemente hai intereses partidarios, e hai intereses en aglutinar esa candidatura popular dun xeito ou do outro. E veíamos antes, a Marea Cidadá da Coruña está afastándose do debate na Deputación para que lle vote o PSOE. É que isto é política, e que logo non falemos de o povo, etc. Imos falar de que hai partidos, de que é un partido que se presenta e que ten todo o dereito do mundo a presentarse, porque é un partido, que non nos conten historias. Bueno, non sei, valorar Beiras que vai en calidade de persoa a Madrid, porque creo que está de sí, viaxe, bueno, ya xa está que se reúne con Ada Colau en Barcelona. Sí, pois para facer unha candidatura do povo. Beiras é o povo en mayúsculas, Beiras é o povo en só. Supoño que Beiras entón irá en calidade de persoa, non en calidade de voceiro de AG no Parlamento de Galicia e de voceiro nacional de Anova, supoño, porque como Anova tampouco é un partido. E claro, a min non te vamos a negar aquí a personalidade do señor Beiras ni a posición, non? Non, pero se eu non estou negando nada, o que estou dicindo é que evidentemente ao final Podemos naceu como a Marea Cidadá, supostamente viñendo 15M. O 15M que ao final se converteu nun partido dos de sempre. En vez de chamarlle agrupacións locais, lle chaman círculos. En vez de chamarlle comisións xestoras, lle chaman agrupación provisional de liderado. É dicir, eso é o de sempre, porque ao final esta estrutura da sociedade que temos é que funciona por partidos, nos guste máis ou menos. A mí me parecen moi ben as candidaturas de Unidade Popular, pero despois o que non me gusta tanto cando chegamos ao Parlamento de Galicia é que acabamos con un grupo mixto. Entón, Unidade Popular de sí, pero hasta cando? É dicir, ata que non nos convén e nos pasamos ao grupo mixto. Eu espero que todas estas unidades ao final non conleve a que como cada un forma parte do seu partido, porque claro, Martiño Níriga parece que non é da Nova, pero ao final forma parte dun partido político. Se ese partido político despois non está de acordo con Esquerda Unida ou co Bloque ou despois con... porque ao final cada un pode ter a súa propia vinculación política. Por lo tanto, ao final vai haber unha confluencia. Pidemos un telegrama, pero un telegrama cada un. Me xuto, despois Alfredo, Marilar que me pida a palabra. A ver, eu quería precisar... Pero un telegrama, por favor. Quería precisar unha cousa, vamos a ver, os partidos son necesarios. Sempre tive a sensación de que o problema que había aquí era máis ben justamente o contrario, é dicir, de que había pouca afiliación aos partidos como pouca afiliación aos sindicatos, non? Eu creo que mentre existan clases sociais e mentre existan estados compostos por máis de unha nación, inevitablemente terá que haber partidos e terá que haber estructuras organizadas, porque podemos chamar partido e podemos chamar estructura organizada, pero evidentemente a Marea Atlántica está funcionando como unha estructura organizada, ¿no? Entonces, virtualmente un partido. E, por tanto, eso terá que existir mentres existan clases e mentres existan nacións, etc. Logo poderá haber unha sociedade asamblearia, os que temos certa debilidade polo marxismo, pois mesmo non haberá ni parlamento, ni siquiera Estado, non? Pero mentres non chegamos a ese estadio que parece que está un pouco lonxano, os partidos son necesarios. E facer un discurso antipartido a mí me parece moi perigoso, moi perigoso.
Eu creo que, efectivamente, os partidos están en crise, como está en crise prácticamente todo, ¿no? E os partidos terán que adaptarse, terán que ayornarse no sentido de poñerse ao día e tal. Pero o fundamental é que haxa participación social, de participación da ciudadanía, pero con ideoloxía, non participación social desde a abstracción ciudadanista que ás veces non significa nada, ¿no? Porque tanto pode ser, telegrama, sí, final. Bien. Alfredo. Só un telegrama por facer unha pequena broma, non? Pero que nos está intentando liderar un proceso de unidade popular, xente que non foi capaz de manter xuntos a 9 persoas en 2 anos no Parlamento de Galicia. Marilar? Ben, eu creo que unha cousa é dicir que o liderado ten que ser da ciudadanía e isto non significa en absoluto ir en contra dos partidos, nin se vai contra os partidos porque se di que se quere contar cos partidos, mas eu creo que os partidos en Galicia e en moitos outros sitios deberían reflexionar e tomar nota do que está ocorrendo e pensar que se realmente a ciudadanía e os votos están mostrando que hai unha gran distancia entre o que fan eles e o que percibe a xente, porque o que se percibe é que os partidos funcionan pois como asencias de colocación, por dicirlo así rapidamente, pois entón que pensen e que muden, non? E eu creo que, vamos, insisto, que por parte da Marea Galega hai ideoloxía no sentido de que hai unhas propostas claras de que se quere facer, que se quere apoiar o social, que se quere acabar cos recortes, non se pode dicir nin que hai ideoloxía nin que se vai contra os partidos. Aitor, e remata Carlos. Bueno, eu non sei, que ao final esas mareas, esas unidades populares van a gobernar en concellos, en diputacións ou en a comunidades autónomas ou no Estado, e ao final van a ser persoas como o resto dos partidos que ao final tamén estamos falando que parece que isto é un mercadeo. Que pasa? Non van a poñer no grupo municipal persoas porque parece que isto é un reparto de cargos, pois por esa regla de 3 que renuncien todos a todos os cargos. Entón, claro, cando van a ser concelleiros, non. A ver, é que entón pasamos de que os partidos son o peor do mundo con ideoloxía, pero despois pasamos a unidade popular. Agora Podemos, agora xa non é agora Podemos, como é o seu Twitter. Agora é a hora dos outros. Porque xa non están de acordo con Pablo Iglesias e agora é mellor a da Colau e Carmena. Non, a ver, é dicir, a mí me parece moi ben todas as unidades que queiramos, pero o desprestixio dos partidos políticos, porque hai corrupción e porque tal, eu creo que a corrupción non é dos partidos, senón das persoas que hai nos partidos. De algunhas persoas que hai nos partidos, porque non todos somos corruptos. Isto no PSOE, estou seguro que o meu partido non é corrupto, senón algunhas persoas do meu partido. Carlos, sobre esta cuestión non vamos a ir agora ao debate da corrupción, se é estrutural, se non é... Nada, eu creo que é evidente que nos intentaremos xuntar o máximo de vontades posibles por un cambio político no Estado e en Galicia. Estamos pensando máis no noso propio ámbito de decisión galego e de cara ás autonómicas, se non acontece antes un cambio constituinte. En calquera caso, os partidos teñen os seus problemas, todos sin excepción, e nós non imos entrar a resolvelos. Non podemos, ademais, nin debemos. É dicir, os partidos teñen os seus propios deberes, e as eleccións municipais puxeron de arriba da mesa en que medida uns e outros teñen problemas. E tamén nas eleccións europeas do ano pasado. Pois coa túa reflexión vamos a poñer final a este programa de hoxe. Moitas gracias aos 5, Marilar, Carlos, Xuto, Aitor e Alfredo. Gracias aos 5, boa noite. Bueno, pois hasta aquí deu de sí o Afiando a Agulla de hoxe. O noso compromiso desde logo nesta última parte do debate é darvos a información puntual tal e como sae dos seus protagonistas, dos seus actores, sexan políticos ou sexan sociais. Mañán máis aquí no Afiando a Agulla ás 10:15 en directo nos TV en www.irmandade.tv. Boa noite.